Bueno, boas tardes a... Aquí para que se me vexa tamén, que non sei unha voz en off. Boas tardes a todos, os que estades aquí no local e os que están desde a casa. Nada, non me vou a liar moito porque o interesante, vexo que ademais a presentación é moi moi concisa, o sea, son bastantes diapositivas, sí. Entonces non nos vamos a enrollar moito nas presentacións, todos coñecedes a Cosme Damián, vale? Colaborador do grupo, xestor de actividades, e hoxe leva xa bastante tempo traballando no macroproxecto de Altri na Ulloa. Contra. Non proxecto, contra o proxecto. Contra o proxecto, entonces teno moi fresquiño, porque ainda recén saído do forno, fai pouquiño, ainda Antonte andaba con elo. Entón, nada, deixo vos con el, que vos vai contar o inmenso traballo que leva feito e os valores, sobre todo, os valores naturais que ten a zona e que debemos protexer, intentar protexer entre todos, vale? Ben, graciñas tamén. Pues grazas, Manu, grazas a vos por vir, grazas ao público por estar ao outro lado da canle neste falando da natureza. Pois xa vedes a presentación que teño aquí diante sobre as especies ameazadas por Altri na Ulloa, pois obedece un tema de rabiosa actualidade. O sea, agora mesmo unha das novas ou, por menos, das liñas de novas máis ocorridas na prensa, na televisión, en redes sociais, pois é todo relativo a esta celulosa que se ten pensado instalar en Palas de Rei. É unha celulosa que a través dunha empresa, chamase Green Fiber, na que participa tamén Greenalia, e despois ten outro dos piares básicos en Altri, que é unha multinacional portuguesa, pois ten a intención de facer un macrocomplexo cerca do río Ulla, a carón da zona especial de conservación da Serra do Careón, dentro da provincia de Lugo, dentro do concello de Palas de Rei, que será unha fábrica xigantesca que ocupará máis dun 100 de hectáreas, que producirá máis de 400.000 toneladas de celulosa ao ano, que terá un consumo diario de 46.000 litros de auga, que suporá un antes e un despois, no caso de facerse, tanto a nivel paisaxístico, como de xestión de recursos hídricos, como de calidade atmosférica, e, sobre todo, de impacto da biodiversidade na comarca da Ulloa en conxunto, e de Galicia Central en xeral. Pois, eu voume enfocar sobre as especies ameazadas por Altri na Ulloa. Especies ameazadas, aquí é un dobre sentido. Poden ser especies que están catalogadas como especies ameazadas, tanto polo Catálogo Español de Especies Ameazadas, regulado polo Decreto 139/2011, como polo Catálogo Galego de Especies Ameazadas, que precisamente hoxe mesmo, cumpre 17 anos. Está a un pasiño da maioría de idade. Podemos supoñer que durante estes 17 anos houve un desenvolvemento dese decreto exhaustivo. Veremos que non. O único que tivo foi unha actualización, unha ampliación en 7 especies, grazas ao decreto 167/2011, nos que se engadiron, 7 taxóns, un de flora e 6 de fauna, e ao longo de todo este tempo, pois, digamos, todo o que está obrigado o decreto, que é a redactar plans de recuperación para as especies en período de extinción e plans de conservación para as especies vulnerables, pois ten un cumprimento absolutamente mínimo. E xa veremos os casos. Decía que eran ameazadas que afectan a especies ameazadas, pero tamén quero facer fincapé que hai un conxunto de especies, moitas delas que non teñen categoría de ameaza, non están dentro destes catálogos, pero que sí están protegidas por algún convenio internacional, por algunha directiva europea ou pola legislación tanto española ou galega. Vou falar deste aspecto, do aspecto legal, porque
moitas veces non se fala, e vou entender cando falamos de especies ameazadas que significa, cando falamos de especies protegidas que significa, é que a legislación é a básica. E aparte que penso que para todo o público é asumible porque, ao final, son 4 grandes leixes, por decirlo así, ou 4 máis unha. Entón, no momento que teñamos claro isto, teremos moito adiantado en canto a entender como é o ordenamento xurídico relativo ás especies galegas, vale? Por menos as que aquí nos tocan. Moi ben. O fondo, por certo, da diapositiva inicial Santolina melidensis, que é unha especie de composta, de planta composta, vascular, que está en perigo de extinción no catálogo galego de especies ameazadas e que é endémica da Serra do Careón e localidades que están xusto polo bordo desta. Ben, entón, vamos ver primeiro que se considera especie ameazada e que se considera especie protegida. Despois, vamos ver legislación relevante, como vos adiantei, as 4 leis básicas máis unha. Esa máis unha é o catálogo galego de especies ameazadas. Vamos coñecer a Ulloa, moi someramente, os espazos naturais da Ulloa. Vou facer unhas pinceladas sobre o proxecto de Altri, falar dos hábitats e especies protegidos oficialmente e que están afectados polo proxecto e aquí xa, digamos, onde me vou estender máis nas especies ameazadas afectadas. Ao final vou facer 2 conclusións. Ben, apartado 1, que se considera especie ameazada e que se considera especie protegida? Non é o mesmo, non é o mesmo. Unha sí que abarca outra, porque todas as especies ameazadas están tamén protegidas, pero unha especie protegida non ten por que estar ameazada. Ni siquiera, bueno, xa veremos por qué. Especie ameazada, según a IUCN, a Unión Internacional de Conservación da Natureza, é unha especie con estado de conservación desfavorable, susceptible de extinguirse. O sea, que digamos que é tan desfavorable que é susceptible de extinguirse nun futuro próximo se as causas que explican ese estado de conservación desfavorable continúan actuando. Vale? Aquí entendemos que eso sería unha especie ameazada. De acordo? Para que o entendades. Vale? Estado de conservación desfavorable, causas que están incidindo sobre esta especie que todos coñecemos, o oso polar, e que se continúa actuando, pois o oso polar extinguirás. Vale? Despois, especie protegida. Son especies que son obxecto de protección legal a nivel administrativo. Vale? Que proíbe por norma a súa recolleita, caza, captura, tenza, venda ou exterminio. Bueno, vale. Isto é unha definición moi xeral sobre unha especie protegida. Digamos que aquí implica que sexan a nivel administrativo que teñen unha protección legal. Quere dicir isto que sexan especies ameazadas? Non necesariamente. Pode ser unha especie que estea protegida, pero que, sen embargo, teña unhas poblacións saudables, pero que por un valor cultural pues, estea protegida. Vale? Aí o entendemos perfectamente. Ou que teña uns servizos ecosistémicos interesantes. Por exemplo, hai unha especie protegida que é o papo rubio. Vale? Digo, como é posible isto? Sí, polo convenio de Bonn, que protexe unha serie de especies que dotan unha serie de servizos ecosistémicos, ou as especies insectívoras da familia Muscicapidae, como é o caso do papo rubio, están catalogadas como protegidas por un instrumento internacional. Vale? Aí entendemos perfectamente como é, neste caso, por un labor administrativo e cunha motivación detrás. Entón, cando se di, no, é que eso está... Hai algunhas especies protegidas, non, hai moitas especies protegidas. O que, digamos, que teñen o galón, a medalla, son especies protegidas que, aparte, están catalogadas como ameazadas. De acordo? Ben, vamos ver legislación relevante, esas 4 máis unha leis, que penso que todos podemos entender. Vale, vou falar dunha normativa a nivel internacional que, en xeral, son convenios entre países, moitas veces que levan o nome dunha cidade, onde se asina ese convenio, e os estados se adhiren libremente, digamos, deciden adherirse a ese convenio porque o consideran interesante a nivel ambiental. De acordo? Despois, temos unha normativa europea. Nos formamos parte da Unión Europea, que aquí está pintado de cor negra, vedes que falta o Reino Unido por lo que sea. O feito de pertencer ao Clube dos 27 ten unhas implicacións tamén a nivel legal. Porque, a nivel da Unión Europea, o famoso Consello de Europa, o Consello Europeo, o Parlamento Europeo, pois, digamos que artellan
un ordenamento xurídico en forma de directivas que están elaboradas, que son longas, que son... ou de regulamentos, que moitas veces son específicos e creados ad hoc para problemas que van xurdindo e que intentan un poquinho uniformizar determinadas decisións a nivel europeo que non poden entrar en conflito coa legislación de algúns países. De acordo? E os Estados membros, no caso das directivas e tamén dos regulamentos, deben incorporar a súa legislación propia, vale? Mediante un mecanismo que se chama transposición, de acordo? Esa adaptación do regulamento europeo para as leis de cada un dos países debe ser facer. É obrigatorio, por certo. A normativa española está artellada en leis como en reais decretos, así como en reais decretos legislativos. Ollo, que moitos deles son motivados por directivas europeas que obrigan a transpoñelo do ordenamento xurídico, neste caso español. Entón, aquí se pode xenerar unha lei española que proveña dunha directiva europea, vale? Temos unha directiva marco de auga, a famosa 2000/60/CE, que se transpuxo o ordenamento xurídico español mediante unha lei estatal de augas, de acordo? Despois temos unha normativa galega, que está ordenada por norma en decretos que se publican no Diario Oficial de Galicia, que, por certo, tamén se publican no BOE, a súa vez, como todos os decretos das comunidades autónomas. Ben, para que vos fadeis unha idea de convenios internacionais, que ferramentas a nivel de protección da natureza hai a nivel internacional, que vos soe, polo menos. Temos o convenio de Ramsar, que se asinou nunha cidade que está ao sur do Mar Caspio, en Irán, no ano 71, que é a Convención sobre Zonas Húmidas de Importancia Internacional, especialmente como hábitat de aves acuáticas. Vale? É un convenio internacional, os Estados adhiren libremente a este convenio de Ramsar e designan humidais protegidos en base ao convenio de Ramsar, que recibe o nome de Zonas Húmidas de Importancia Internacional. Vale? En Galicia hai 7 zonas húmidas de importancia internacional. Ben, temos o convenio do CITES, ou Convención de Washington, que tamén se chama, que é a Convención Nacional celebrada para garantir que o comercio internacional de exemplares de animais e plantas silvestres non ameaza a súa supervivencia. O convenio CITES, o desenvolvemento do convenio CITES supuxo, a partir do ano 73, que a comercialización, por exemplo, de papagaios, de loros, entre América e Europa ou entre África e Europa, se cortara prácticamente en poucos anos nun 99%. Imaginade como era o fuso. Sega vendo, bueno, agora con a Unión Europea penso que xa non existe eso, pero nos seguintes anos houbo, pero nunha maneira extremadamente regulada, en base ao que decía o convenio CITES do ano 73. E agora, convenios que sí que protexen concretamente a animais e a plantas. Convenio de Berna, do ano 79. Isto é a Convención sobre a Conservación da Fauna e dos Hábitats Naturais de Europa, no ano 79, que tiña uns anexos nos que, por exemplo, o anexo 1 incluíase a especie de flora estrictamente protegida a nivel europeo e o anexo 2, especies de fauna estrictamente protegidas que se completaba tamén con o anexo 3. Digamos que había aquí unha dicotomía entre estrictamente protegida e protegida sensular. Digamos que non tiña tantas implicacións as que estaban no anexo 3 como as que estaban no anexo 2. O anexo 2 xa implicaba tamén designación de políticas para os estados de plans de manexo específicos, que, por exemplo, o anexo 3 non tiña. Despois o método 4, métodos de caza prohibidos e demais. Ollo, que o convenio de Berna supuxo daquela a salvación de moitos espazos naturais dos cales atestiguou a presenza de especies do anexo 1 e do anexo 2. Sen ir máis longe, e quero mandar aquí un saludo a José Luis Rabuñal, que grazas a utilizar ferramentas como o convenio de Berna, logrou que un sitio tan emblemático como é o Monte Branco, que está no concello de Ponteceso, se salvara dunha explotación feroz de area, en base a un pleito xurídico que foi un dos primeiros pleitos ambientais que hubo a nivel galego. Foi grazas a ferramentas como o convenio de Berna. Isto foi no ano 82 ou 83. Pois veremos que era o casi simultáneo daquela época. Vale, o convenio de Bonn é un pouquiño posterior, do ano 83, que é sobre especies migratorias. Vale, establece unha protección estricta
das especies enumeradas no apéndice 1. Son todas aves migradoras. E aí vades ver na lista do convenio de Bonn multitude de especies de limícolas, de garzas, de cullereiros e demais, e de paseriformes migradores. Vale? Están incluídos aquí no convenio de Bonn no apéndice 1. Vale? Despois, hai tamén outro tipo de convenios a nivel xa casi de desideratum de grandes liñas estratégicas, a Convención de Río do ano 92, pois é un acordo internacional xurídicamente vinculante para as partes contratantes, pero que animaban a establecer mecanismos de conservación da diversidade biolóxica, uso sostible dos seus componentes e distribución xusta e equitativa dos beneficios derivados da utilización. É curioso porque é do mesmo ano que o convenio OSPAR, que é o Acordo sobre a Protección do Medio Mariño do Atlántico Nordeste, e desde logo o ano 92 supuxo por parte, por lo menos dos países que asinaron a Convención de Río e tamén moitos deles asinaron o convenio de OSPAR, a protección de grandes áreas mariñas. En concreto, hai que subliñar os santuarios antárticos para a protección das baleas. Son a partir do ano 92 en virtude destes convenios internacionais. Vaya chapa, non? Así de primeiras. Bueno, non hai máis de convenios internacionais. Vale, vamos a reducir o foco a Europa, de acordo? Directivas do Parlamento Europeo ou do Consello, vale? Hai que pensar que a Unión Europea lévase traballando, está en constante labor de creación, ou por lo menos de armamento. Non solamente de cando se ideou a crear esa Unión Europea por iniciativa destes países tractores, estou falando de Francia, de Alemanha, o Reino Unido así poñendo moitas trabas xa desde o principio, pero que a medida que empezou a gañar adhesións de algúns países, a que a Unión Europea, a Comunidade Europea que se chamaba inicialmente, empezaba a ser de determinado tamaño, empezou a haber reunións entre países sectoriais para tratar determinados temas. En o ano 72 celebrouse o Cumio de París para tratar sobre temas de medio ambiente. E foi importante porque decidiuse empezar a traballar nunha directiva para crear unhas primeiras figuras de protección europeas, da Comunidade Europea, que supuxera aparte a creación de espazos protegidos. Vale? Neste caso, destinados á conservación das aves. Os primeiros pasos da directiva Aves, que é do ano 79, deronse a partir do Cumio de París. E a partir dese momento, empezouse coa idea de crear espazos naturais protegidos a nivel europeo. Vale? Unha idea moi interesante. Esta directiva 79/409 ECC para a conservación das aves, directiva de aves, foi modificada substancialmente no ano 2009. Digamos que se deuse unha volta e a partir do ano 2009, a de 2009 empezouse a chamar directiva de aves, vale? Pero ata entonces, durante 30 anos, esta era a directiva de aves. E o segundo logro, que isto xa foi importantísimo, a directiva de hábitats. A directiva 92/43/C relativa á conservación dos hábitats naturais e da flora e fauna silvestres. Ollo, de fauna, exceptuando as aves, que xa estaban avaliadas na directiva de aves, unha directiva específica. E que con retoques parciais é válida actualmente, vale? Está en vigor. Inspiran tanto a directiva de aves como a directiva de hábitats a legislación española. Por exemplo, a Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade. Están inspiradas en moito do que aparece dentro da directiva de aves e da directiva de hábitats. Tamén a nivel autonómico. E aquí sí que se poden xa falar das 4 leis que penso que todos nós debemos ter en mente e que teñen relación co que despois vou contar do proxecto de Altri, da loita contra Altri. Directiva de hábitats, directiva de aves, contando que é de 2009, a Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade, que é de 2007, que está en vigor con modificacións posteriores, pero está en vigor desde o ano 2007, que é a nivel español, e despois a Lei 5/2019 de Patrimonio Natural e Biodiversidade de Galicia, pero que é importante decir que durante moitos anos, por lo menos eu, que traballei con ela moito, coa Lei 9/2001 de Conservación da Natureza, que da cal emana o Catálogo Galego de Especies Ameazadas. De acordo? Esta lei herda o catálogo que se foi creado a partir do estipulado nesta Lei 9/2001. Vale? Este é o aspecto que tiña, por certo, a Directiva de Hábitats.
unha redacción moi pulcra, moi sinxeliña, moi entendible, moi traducible, que o objetivo xeral sería establecer as bases legais para a protección dos hábitats especies comunitarias en período de extinción ou ameazadas. Vale, ameazadas en sentido xeral. Despois, ollo co que especifica a Directiva de Hábitats. Establecer unha ampla rede de espazos protegidos na Unión Europea que garanta unha aplicación máis eficaz do Convenio de Berna. Recordades o Convenio de Berna? Do ano 79? Rede Natura 2000, rede coherente, que sexa, que designen primeiro uns lugares de importancia comunitaria que identifiquen os Estados membros, que diga, mira, en base aos criterios que aparecen na Directiva de Hábitats, eu considero que no meu estado aparecen estes espazos que teñen estes límites e que teñen estes valores naturais segundo esta directiva. De acordo? Se a Unión Europea di all right, poden ser susceptibles de que se formalice a súa protección, vale? A través dunha zona especial de conservación, unha CEC. Que acontece? Que xa cos LIC, a Unión Europea dixo que provisionalmente eran válidos como espazos protegidos. Provisionalmente, de feito, prácticamente todos foron para adiante. Alguns cun pequeno retoque, por certo, pero casi todos foron para adiante. Sumando as zonas especiais de protección de aves que están designadas en virtude da Directiva de Aves que vimos anteriormente, estou falando de dúas directivas, a de aves e a de hábitats. Directiva de Hábitats, zonas especiais de conservación, Directiva de Aves, zonas especiais de protección para as aves. Xuntando as dúas, temos a Rede Natura 2000. Atención, non son dous entes independentes. Moitas destas áreas se solapan, vale? Unha mesma área pode ser zona especial de conservación e ser, a parte, zona especial de protección para as aves. Se aparte de ter atractivo para o que di a Directiva de Hábitats, ten atractivo tamén para as aves, pois, miel sobre hojuelas. Aí temos dúas capas de protección. E hai que pensar que a nivel da Unión Europea, máis ou menos, considerando zona mariña, zonas... é difícil o cálculo, pero máis ou menos andan alrededor dun 20% do territorio europeo que está protegido baixo alguna destas figuras, ou ben zonas especiais de conservación ou zonas especiais de protección para as aves. Ben, bueno, hai un tema sobre Iniciativa Nacional de Lugares, bueno, cronoloxía, etcétera, etcétera, zonas de especial conservación, primeiro son LICs, despois son CECs, e o que sí que hai que ter en conta de como está estructurada a Directiva de Hábitats, neste caso. Ten uns anexos que son clave para entender o que é actualmente as zonas protegidas a nivel da Unión Europea. Anexo 1, para hábitats naturais. Anexo 2, para especies de flora e de fauna, exceptuando as aves. Con esa ferramenta, trabállase e levase traballando moitísimos anos e algo relevante. Pois o 3 son os criterios de selección que, bueno, tampouco non ven agora o caso. O resultado é que ao final se designan en presenza de hábitats de interese comunitario, aquí temos varios, xa a simple vista. Temos carballeiras galego-portuguesas, isto é na zona Xerocareón en Toques. Temos aquí algunhas bandas de afloramentos rochosos con determinadas formacións arbustivas que tamén están catalogados como hábitats de interese comunitario. Nas zonas altas temos uceiras, toxeiras do famoso hábitat 40-30, uceiras secas europeas. E digamos que como son relevantes, ten extensión relevante dentro deste espazo, sería un lugar que, neste caso, a Comunidade Autónoma de Galicia identificou como unha área protegible, pasoulle información ao Estado español, o Estado español dixo all right, e foi cando o enviou a Unión Europea, e cando despois se formalizou a creación da Zona Especial de Conservación ao cabo dos anos, que é o que está actualmente en vigor, con nome de Serra do Carrión. Ten un código, que é un código identificativo e que pois aí podemos identificar cada unha das unidades que motivaron a súa designación. Claro, isto a nivel de hábitats, pero tamén hai especies dentro. Hai unha lista de especies que están dentro desta directiva, que se están presentes, se din, aí esta, pois apoian a designación desta zona protegida. Bueno, hai outros anexos que, bueno, sí que se inclúese un conxunto de especies de flora e fauna sometidas a unha protección estricta, o anexo
Bueno, minto. Aquí me dixen unha cousa. Comentaba que o anexo 2 era sobre fauna e flora, excepto aves, pero era para unha protección xeral. Despois hai un extra, que é o anexo 4, que menciona algunhas delas que deben ser prioritarias a hora de designación destes espazos protegidos. Queremos que teñen ese galón. Eso está no anexo 4. Dixeno mal. No anexo 5, aquelas especies que requiren determinadas medidas de xestión, normalmente son ser especies que interaccionan con cultivos e demais, que podan ser susceptibles, por exemplo, de ter plans de manexo. Despois, o anexo 6 son de métodos de captura e demais, que tamén está ben comentado. Bueno, por tema dos hábitats, temos manuais que describen os tipos de hábitats dese comunitario a nivel español, eso se pode descargar en PDF, ver como se describen eses hábitats, xa indican as zonas de máis probable presenza, onde se poden mapear. Pois hai feitos polo IBADER, que depende da Universidade de Santiago de Compostela, unha descripción e valoración territorial con fichas descriptivas que tamén se poden descargar de internet. Bueno, vou falar agora da directiva de aves, vale? Aquí con este miñato abelleiro, pois dame pé a falar da primeira directiva de aves do ano 79, que tiña este aspecto, e que foi coñecida hasta o ano 2009 como Directiva de Hábitats, é unha directiva pioneira, atención, na conservación da biodiversidade da Unión Europea. Foi das primeirísimas de todo. Xunto co convenio de Berna, foi un dos primeiros. É referencia para moitas posteriores. Inclúe todas as especies de aves que viven en estado salvaxe no territorio europeo, tanto terrestre como marítimo, incluído o tema das aves mariñas, que moitas veces se deixou de lado, aquí se aborda, e aquí directiva suficiente para identificar lugares de importancia para as aves que darían lugar á designación de cepas, que teñen, atención, unha categoría específica no dereito europeo. A figura de cepa, de zona especial, protección para as aves. Despois, a partir do ano 92 da Directiva de Hábitats, se engaden as zonas de especial conservación que, xuntos dos, daría lugar á Rede Natura 2000. Moi ben. 2009, nova Directiva de Hábitat reformada por razóns evidentes de practicidade e, bueno, pois, cunha serie de características. Atención que hai algunha delas moi curiosa. Unha única especie desta directiva pode justificar a creación dunha cepa. Aconteceu en Francia. Unha zona que tiña unha especie que era a guía perdigueira, criando nunha zona, e se designou cepa por unha única especie que estaba presente ali. Non é necesario ter un gran listado como Doñana de dúcias de especies dentro desta directiva, simplemente con unha xa é suficiente. Ben, anexo 2, bueno, ten efectivamente anexos uns da directiva, subespecies que requiren medidas especiais de protección. O anexo 1 é o máis interesante a hora de establecer iso, porque despois hai un anexo 2 e un anexo 3 que son cazables, o sea, que son susceptibles de medidas tamén de xestión. Tamén se recollen métodos de captura e morte prohibidos, temas de investigación que sería interesante abordar. Ben, por certo, especies do anexo 2 da Directiva de Aves son especies que son cazables en algún sitio, por menos da Unión Europea, mediante legislación específica de cada un dos estados. O resultado da Directiva de Aves, pois son as cepas, vale? As zonas especiais de protección para as aves, que temos cepas terrestres, que son estas, Penapervinca, Cialastra, Ancares, e xa ve que a maior parte delas son costeiras, de montaña, e pois temos a excepción da línea. Que digades vos, pero non hai máis sitios que poderían ser cepa? Sí, a Terrachá. De feito, está proposta como cepa. Quen fai estas propostas de cepas? Claro, teño que facer ornitólogos, xente se suda. Pois os entidades como BirdLife Internacional ou SEO BirdLife, a Sociedade Española de Ornitoloxía, teñen feito un traballo para identificación daquelas áreas de maior interese para as aves absolutamente brutal. E teñen publicado moito sobre isto. Todo este conxunto de traballos previos, antes da asignación das cepas, obedece a unha estrategia que é a estrategia das IBAs, das Important Bird Areas, o sea, áreas importantes para as aves, identificadas por os ornitólogos, presentanlle a información aos Estados membros e dicen, mira, señor, estas son as áreas que nos consideramos que son importantes, por favor,
fagan todo posible para declarar as cepas, porque ao final o que o ente xurídico é que isto sexa designado cepa. Bueno, pois nesas andamos aínda, traballando coas IVAs. Eu ainda colaborei coa última proposta que chegou a Silverlife desde Galicia, para que, por exemplo, áreas como a Terra Cha sexan incluídas, ou por menos propostas que se traballen para que sexan designadas cepas. Que acontece? Que tamén o traballo de moitos ornitólogos dá o seu froito, tamén a base de ser un pouco pesados. Isto é un dos reflexos do traballo de miles de horas de observación en cabos, de aves mariñas pasando a migración, de contaxes absolutamente exhaustivas, dándonos conta que a costa galega é un lugar clave para a migración de moitísimas especies de aves que están incluídas dentro da directiva de aves mariñas, antes o comentaba. Entón, ao final designose cepa, fixadevos, prácticamente todo o mar territorial, ata as 12 millas, que ten Galiza. O sea, é unha auténtica pasada, como esta zona protegida abrangue menos a uns interiores de rías, por exemplo, o interior da ría de Ferrol, que está desprotegida, parte do interior da ría de Arousa, da ría de Pontevedra, da ría de Vigo, pero do resto, ata as 12 millas, eso está actualmente como cepa, desde o 26 de decembro do ano pasado. Unha gran noticia. Agora toca facer o mesmo na parte terrestre, ter suficiente categoría. Argumentos hai, e coñecemento, afortunadamente vamos acumulando coñecemento cada vez máis para apoiar isto. A terceira lei, xa estou terminando esta parte un puño de chapa, pero quero dala porque penso que entenderéis moitas cosas de como traballamos despois. Da lei 42/2007, que é a Lei de Patrimonio Natural e Diversidade Español, pois ten, bueno, emana de invocar a Constitución e demais, incorpora normas e recomendacións internacionais como o Consello de Europa, pero, bueno, tamén convenios internacionais que está escrito España, comunicacións das comunidades europeas e demais, para crear unha serie de articulado que de interese para a conservación da biodiversidade. Xa simplemente, vendo os artigos 1 e 2, xa nos vamos dando conta cales son os obxectivos desta lei. Mantemento dos procesos ecolóxicos, temas vital básicos, conservación e restauración da biodiversidade e xeodiversidade, utilización ordenada dos recursos, prevalencia da protección ambiental sobre a ordenación territorial e urbanística, atención a isto, precaución nas intervencións que poden afectar espazos naturais e especies silvestres. Claro, todo isto é relevante porque cando se vai facer un proxecto como o da Altri, unha celulosa, que pode interferir en espazos naturais ou en procesos naturais, isto é un argumento. Isto é un argumento que ti podes exigir. Vale? Está por lei, aparte unha lei estatal. E se antepón a protección ambiental a calquera outro interese. Por eso están agora tan interesados en facer plans estratégicos de non sei que, pero que non. Isto está por riba desto. O sea, a protección da natureza. Tamén aquí se empeza a falar de cambio climático e demais. Bueno, funcións sociais, o artigo 4 fai de poñer sobre a mesa que a protección da natureza non é gratuita, sino que ten unha función social importante. Inclúen un inventario exhaustivo de coñecementos, tanto de inventario de espazos naturais protegidos, de temas de forestais, todo o que son coñecementos tradicionais, todos os atlas de distribución están todos metidos nun inventario global de biodiversidade, de xeodiversidade, bueno, ten unha serie de inventarios que están realmente ben, están realmente completos. Por lo menos, esta lei prevé que se destinen fondos para que eses inventarios teñan suficiente contido, para que facilitar contratacións e demais. Plans de ordenación dos recursos naturais, levan moito tempo funcionando, pero neste caso incide na necesidade de que todos os espazos naturais protegidos teñan plans de ordenación dos recursos naturais. Bueno, aquí define os diferentes espazos naturais que se deberían aprobar plans ou instrumentos de xestión. E, ao final, claro, que temos a nivel, xa poñendo foco no Estado, temos unha complexidade de espazos naturais tremendo. Xa simplemente parques nacionais non hai moitos, pero parques naturais xa vai habendo uns cantos, fixadevos como está Andalucía con esta cor verde media, ou Canarias, ou as montañas, por exemplo, do Sistema Ibérico, ou Pirineos. Pero a Rede Natura 2000
que está nun verde aínda máis clariño, que non sei se o logrades ver, nalgúnas comunidades autónomas é realmente importante. Mira de Canarias. É que prácticamente a metade de Canarias está metido dentro da Red Natura 2000 ou baixo unha figura de protección maior. Extremadura está máis dun terzo do seu territorio dentro da Red Natura 2000. A que non sabedes cal é a comunidade autónoma que menos terreo ten dentro da Red Natura 2000? Correcto, a nosa. Un 12% na superficie terrestre. Vale? O mar, afortunadamente, vai por outro lado. Afortunadamente. A parte terrestre está aínda en Bragas, por decirlo en Román Paladín. Ben, esta lei é interesante por outra cousa, porque senta as bases do catálogo español de especies ameazadas, o cal que está moi ben, é moi interesante. Penso que, bueno, claro, é simultánea a publicación desta lei coa publicación do catálogo galego de especies ameazadas. E foi unha época de moita esperanza para o conservacionismo galego e creo que ibérico, porque se empezaban a formular ferramentas de verdade útiles para parar proxectos e demais. A parte hai outra ferramenta que se fixo, máis que se publicou no mesmo decreto, no mesmo 139/2011, que foi a publicación do Catálogo Español de Especies Ameazadas e, aparte, o famoso LERSPE, vale? O listado de especies silvestres en regime de protección especial. Un listado moi amplo de especies, para as cales se poden esgrimir a súa presenza para implementar medidas de conservación. O sea, que non é un catálogo gratuito, aparte que é un catálogo feito con moito coñecemento de moitos actores, moitos botánicos e demais, que incluíron insectos ou incluso brións que moita xente nin coñecía, e que dá moito xogo para tamén esgrimir como argumento contra este tipo de proxectos. No Catálogo Español de Especies Ameazadas establecese dúas categorías, que son especies en perigo de extinción e vulnerables. Para entender que significa, bueno, en perigo de extinción o entendemos todos e todas, imagino. Está xusto tras as posicións cuxa superficie é improbable se continúan actuando os factores causantes da situación actual. Vulnerables está xusto un chanzo por debaixo. Quer decir que se actúan os factores que fan que estea nunha situación de conservación desfavorable, pode pasar a en perigo de extinción enseguida. Ás veces os límites entre en perigo de extinción e vulnerable son fluidos, ainda que hai uns criterios da IUCN que, bueno, son algo máis obxectivos. Entón, o que acontece é que para as especies en período de extinción é obrigatorio, nun prazo de 3 anos, a adopción dun plan de recuperación con diñeiro público que se destine para salvar esa especie, para recuperar esa especie, plan de recuperación das especies en perigo de extinción. Especies vulnerables terán nun prazo máximo de 5 anos dun plan de conservación. Isto, claro, non é baladí, porque se por lei estás obrigado a que nun prazo de 5 anos ti deas diñeiro para que se fan as actuacións necesarias identificadas por expertos para intentar reverter a tendencia desfavorable, normalmente son especies que teñen un declive nas súas poboacións, e que por aí debería ser así. Que pasa? Que a realidade é outra. A realidade é que eses prazos se demoran, a veces a sensación é que prácticamente sin envío. Non hai que pensar solamente que en perigo de extinción están os pardo, o pitas do monte, ou animales totémicos. Insectos modestos, como esta libeliña espléndida, esta esmeralda espléndida que habita en determinados cursos de auga, sobre todo de certa componente mediterránea, pois é unha especie que está incluída dentro das en perigo de extinción. Esta é unha especie que está presente na periferia da captación de auga de Alpe. Entonces, é relevante. E aparte está en período de extinción tanto en España como en Galicia. De acordo? Bueno, a nivel galego tamén temos a nosa propia lei, vale? Do Patrimonio Natural e Biodiversidade, está de 2019, pero claro, é que para min a Lei de Conservación da Natureza, a 9/2001, é absolutamente fulcral para entender o que é Galicia ahora mesmo a nivel natural. Esta é, xa digo, de Antonte, ten 5 anos, pero a outra estivo, xa digo, durante 18 anos traballando. E a lei anterior é a que explica o catálogo galego de especies ameazadas. Bueno,
É unha lei, verdade, que parecida a outra, en canto a que ten unha serie de, bueno, o objetivo será protexer a garantía e conservación de todos os valores e elementos naturais a nivel galego. Ten unha serie de novidades con respecto á Lei 9/2001, que é a creación de, por exemplo, de microreservas. A zona de especial protección dos valores naturais era unha categoría que tiña estando un limbo legal que non obedecía nada en concreto na Unión Europea, que ao final se eliminou, se asumiu que é todo CEX. O ámbito dos espazos naturais de interese local poden ser de varios concellos, e, bueno, despois a nivel de axudas para as zonas protegidas. Catálogo, crease o catálogo de hábitats en perigo de desaparición. E despois, nada, actualízase todo o tema do réxime sancionado. Ese sería, en resume, as novidades desta lei con respecto a 9/2001. Falei de 4 leis, recordamos, Directiva de Hábitats, Directiva de Aves, a Lei 42/2007 española, a Lei, neste caso, 5/2019, que é galega. Hai que mencionar o catálogo galego de especies ameazadas, que xa digo, deriva da lei anterior, deriva da lei 9/2001. Poño outro color para que vexa que son 4 máis unha, máis esta. Hubo un primeiro borrador, hai unha intrahistoria de todo isto alucinante, porque había un primeiro borrador do ano 2004 que había cousas sorprendentes, había inclusións de especies que non tiñan moito sentido, outras que faltaban. Ao final, menos mal que se revisou, bueno, a ver, para que faz unha idea, nun borrador que se rolou había pinzón del Teide. Pinzón del Teide, que é unha especie endémica de Tenerife, basicamente. Estaba incluído, xa non ten sentido. Entón, eso, bueno, revisouse, fixose máis ou menos ben, máis ou menos, aínda faltan cousas, pero o caso é que un día como hoxe, hai 17 anos, aprobouse, vale? Foi publicada uns días despois, e que despois houve unha ampliación, que aquí falta o decreto /167/2011, que incluiu 7 especies máis. Entón, o obxectivo, conservación da variedade de vida, súas formas xenéticas, conservacións que teñen daquelas especies que teñen maior risco de desaparecer. Claro, a ver, para unhas chegamos tarde, porque se protexían os araos nidificantes, pero xa non cría o arao en Galicia, xa hai anos que non cría. O sea que para unhas especies xa chegamos tarde. Para outras, bueno, non tan tarde. O cardiño de Ribeira, pois afortunadamente, pero grazas á acción, sobre todo de determinados ONGs, estou pensando, por exemplo, na Sociedade Galega de Historia Natural, pois logrouse que as poboacións que había no interior, sobre todo, por exemplo, na Limia, na antiga bacía da Lagoa da Antela, pois lograse pervivir. Pero, ainda que estaba protexida, non se destinou prácticamente un peso á conservación de Cardiño de Ribeira. Hai algo en cospeito con todas estas obras que queren facer con unha actuación específica para Cardiño de Ribeira, que sí que se podría asumir que están invirtindo na conservación desta especie, pero durante moitos anos foi unha gran esquecida. Eringium vivíparum, vale? Para que saibades. Aquí, de novo, falase dos plans de recuperación, dos plans de conservación de especies vulnerables, procedimento de aprobación dos plans, bueno, unha serie de artigos e demais que, ao final, derivan nisto. Son 200 especies. Son os 74 en perigo de extinción, flora 49, fauna 25, taxóns se pode asumir a especie, pero non é exactamente igual porque se incluían unhas subespecies que están dentro do catálogo. Por exemplo, en Berizas joniclos, subespecie lusitánica. Eso sería un taxón, que é unha subespecie, pero outros que están a nivel de especie, por exemplo, Macromia esplendens. Entón, temos 74 en perigo de extinción, 126 vulnerables, e despois, bueno, dúas que están aí suxeitas a outro réxime. Entonces, que debería haber? Como vos dixen antes, un plan de recuperación para especies en período de extinción. Para Santolina melidensis debería haber un plan de recuperación. O sea, que debería estar redactado e implementado. Hai que pensar que isto é de 2007, había 2 anos para implementar este plan de recuperación. Depois veremos que pasou. O mesmo, pois, coa tartaraña cincenta. A tartaraña cincenta, aparte que ten unha particularidade as poboacións galegas que teñen morfos escuros, belánicos, entre comillas, nunha proporción altísima, a máis alta de toda a súa área de distribución, e que ten un valor xenético tamén a súa preservación. Especie vulnerable, debería haber un plan de conservación. O máis alucinante é que ese plan de conservación está redactado, entregado, pero que non se implementou. Unha cousa, dicía, ostra, pero que pasou aí?
E 17 anos despois, bueno, podes ver os resultados na web da Consellería. De todas as 200 especies, solamente hai 2 que está en período de extinción con plans de recuperación aprobados, o 2,7%. É unha revisión, que é un plan así parcial, que é o do oso pardo. Das especies vulnerables, solamente hai unha que ten o plan aprobado, que é da pillera das lunas. E as demais, que son 125, non teñen nada. É alucinante, o sea, pero que a que estamos? É como deixar en plan, vale, aprobo isto, pero despois non noto nin de recursos nin de nada. Pero o máis alucinante, e que eso veremos, é que moitos destes traballos nalgún momento se licitaron e se fixeron. Eu houve biólogos no campo traballando e fixeron as propostas. Eu vin algún deses plans ou incluso participei en algún deses plans. E as propostas son serias. Pero que pasa? Que non se tomaron a consideración, non se publicaron no DOGA, como se publicaron no caso destas 3 e deste, vale? É alucinante, é de verdade alucinante. Entón, dai nos luce o pelo. E o caso que o exemplo de como nos luce o pelo é o da Ulloa. Ao final, deses polvos veñen estes lodos. A Ulloa é unha comarca maravillosa. Se non a coñecedes, é imprescindible coñecela. Eu levo moitos anos visitando a Ulloa. Por tanto, vin o proceso de degradación acelerado casi en directo. No centro mesmo de Galicia, no corazón galego. É unha comarca, se me deixa pasar isto, formada por 3 concellos, que son Palas de Rei, Antas de Ulla e Monterroso. Vale? Entón, Antas de Ulla son menos de 2.000 habitantes. Palas de Rei, 3.300 habitantes. Monterroso, 3.500 habitantes. En total, hai 8.795 habitantes. É unha bisbarra relativamente pouco poboada. Entón, ten unhas... Claro, podes imaginar que é un sitio casi salvaxe. De feito, hai sitios aínda salvaxes. E recibe ese nome porque xusto aí nace o río Ulla, que nace por aquí, nos altos do Corro. Ben, importante. Este sitio que está aquí con letra de cor violeta é a zona protexida da comarca da Ulloa, que é a Serra do Careón. Que podría haber outras máis? Sí, podría haber outras zonas protegidas, por exemplo, na zona da Serra do Farelo, que de feito estivo nun esbozo dentro da ampliación da Rede Natura 2000 para que se protexera, que non se protexeu. Todo o treito alto do Ulla está desprotegido, ten categoría para que se protexa. Depois, determinados elementos que están cercanos, por exemplo, no precio do río Pambre, tamén ten argumentos para ser protegido. Aquí nun souto no río Ferreira, alucinante, que pode ser susceptible tamén de conservación, pero que non se fixo. E desde logo a comarca da Ulloa podría ser un auténtico pulmón verde no centro de Galiza e actualmente non o é. O sitio é espectacular. Hai sitios de bosques de ribeira de 50 metros de bosque de ribeira a cada marxe do río, pero alucinantes. Isto é o Alto Ulla cerca de Ramil. Os saltos de monte que había, ata non hai nada, estaban libres de eucalipto. Entón, vías este típicos curutos, que son os típicos curutos que eu teño a imaxe da Ulloa, que son curutos que son redondeados, moi erosionados, poboados de toxo. Todo de toxo, rasiño, apenas sin plantacións de árbores. E con boas poblacións de tartaneia cincenta, que este é o hábitat da tartaneia cincenta. Os outros que hai unha certa componente mediterránea na Ulloa, hai moito máis na Ribeira Sacra, pero xa empeza a haber soutos potentes no concello, por exemplo, de Monterroso, nesta foto, que poden lembrar a sitios, por exemplo, do interior de Ourense, que están ali na comarca da Ulloa. E antes o que comentaba, na zona Serra do Careón, unha paisaxe que foi estragada hai poucos anos, moi poucos anos. Incluso despois da declaración de LIC, da Serra do Careón, perpetráronse plantacións de eucalipto ilegais. Prácticamente todo o que hai plantado de eucalipto na Serra do Careón é ilegal, prácticamente todo. Este é o espazo natural da Serra do Careón, inclúe determinados treitos, por exemplo, do río Furelos, tamén aquí a zona do Alto Mandeo. É unha zona que... Do Alto Mandeo non, perdón. Este é o rego de... Se me foi. Bueno, pois inclúe uns afluentes aquí fluviais, uns saltos de serra, realmente, é todo o que vemos de cor vermella.
E, curiosamente, esta zona 1, que está en violeta, é a zona de maior valor ecolóxico, porque coincide coas extensións de solos serpentínicos. Que son as serpentinas? As serpentinas son rochas ultrabásicas. Ten un comportamento diferente que o granito, totalmente, non ten nada que ver, ten outra orixe, digamos que está máis ligado a afloramentos de materiais profundos do fondo oceánico en superficie, por procesos, bueno, que ahora non veñen ao caso, pero que realmente aquí é raro que estean, non deberían estar, pero están en superficie e xeneran uns solos que teñen unhas características moi peculiares. Por exemplo, teñen unha alta concentración de determinados metais. Por exemplo, cromo, ten unha alta concentración de níquel tamén. E iso son compostos que son tóxicos en xeral para as plantas. E aquí, en teoría, salvo algunhas extremadamente ben adaptadas, non medra prácticamente nada. Aquí, por certo, as plantacións de piñeiro e eucalipto non van para adiante, quedan raquíticas todas. E, sen embargo, hai especies que están moi ben adaptadas. Tan ben adaptadas que son específicas desa zona. O sea, son únicas, porque esas características de solos serpentínicos fan as únicas. E aí está o valor natural, a singularidade da Serra do Careón. E aparte que ten hábitats que son alucinantes. Este é un encoro que antigo, no río Seco, que é un encoro que se comporta como a lagoa, de feito, chamanlle Lagoa de Quintas. E ten un comportamento moi similar á Lagoa de Sobrado dos Monxes, prácticamente. E con un atractivo natural alucinante, con uns bordes, unhas zonas chairas de vegetación rasa ao redor, super atractivas para as aves. De feito, unha auténtica meca para os aficionados ás aves. A Lagoa de Quintas ten este aspecto. Bueno, pois a celulosa van a facer en riba daqui, de toda esta parcela. Aquí onde está planificada a celulosa de Alpe. E collendo, este sería o muro da presa, collendo tamén todo este terreo, onde cazan as tartarañas cincentas, onde se ten visto o sisón, por exemplo, e parece que isto non ten absolutamente ningún valor natural. Mais aínda, que é alucinante, o que vimos antes, o borde do espazo natural da Serra do Querón chega ata aquí, máis ou menos ata aquí. E o ano 2008 había unha proposta de ampliación da Rede Natura 2000 que collía toda a finca para ampliar a Serra do Carón, para facela máis ancha. Esa proposta de ampliación non foi para adiante, misteriosamente, como outras moitas zonas. Pero bueno, ao fin e ao cabo, está a Lagoa de Quintas, aquí está o espazo protegido da Serra do Careón, aquí tamén esta parte do río Furos tamén está protegida. Toda esta zona, esta é a nova autovía de Santiago a Lugo, que xa está bastante adiantada. Pois toda esta zona é a zona afectada pola pasteira. Que é unha auténtica burrada. De feito, o impacto que... Porque aparte anunciouse por sorpresa, porque estabas especulando que podía ser na Mariña, Luguesa, tal, non sei canto, e ao final, non, va a ser aí, na finca de Río Seco. Hostia, 27 de abril de 2022. Pero eso está a Lagoa de Quintas, está xusto nesa parcela. Claro, como era chaira, como era ampla, pois iba a facer aí. E dicía, vale, e a auga onde van a sacar? Dice, do río Ulla. Dice, como do río Ulla? Pero, donde? Don Cora e Porto de Mouros. E xusto, para parte, foi Mallao. O ano anterior, houbera explosións de cianobacterias que crearon unha especie como de pasta, de sopa verde ali, porque polo propio regime baixou o caudal do río, gran cantidade de aporte de nitratos e de fósforo, entón hubo un bloom desas cianobacterias. Iso o que fixo foi empobrecer a calidade da auga, facéndoa imposible que fora para abastecemento humano. E claro, decía, hostia, pero que van a coller auga do Porto de Mouros e van a facer tal. Bueno, claro, pensamos, non foi aquel ano. Ese mesmo ano, houve outro bloom, no ano 2022. E digo, hostia, non se sabe moi ben o que van a facer. Bueno, aquí no progreso de Lugo, que opinan os vecinos de Palas? Ai, que bien, que vamos a trabajar e tal. Pero vas a decir, é que ríome por non chorar. O que estaban dicindo é que esta fábrica iba a ser de fibras textiles. Iba a ser para fabricar unha fibra textil para a roupa que se chamaba tencel ou liocel, que eu nunca escoitara. Empecé a vela, é unha fibra baseada en fibras vegetais. Entón, interesaba que fora a partir de especies que tiveran fibras longas e tal. Bueno, eucalipto.
vían facer esa fibra a partir de eucalipto. O sea, nos pensamos, isto é unha celulosa, realmente. No, porque xusto vai se recircular algo, xa ao principio xa empezaba a vender que iba a ser unha fábrica de fibras textiles, tal. Bueno, o tempo acabou facendo que non, pero bueno. Xa houve unha primeira resposta, uns días despois, 6 agrupacións naturalistas, incluído o Grupo Naturalista Hábitat, advertimos dos impactos desta fábrica, en canto que o Liocelo Tencel ten unha alta demanda de auga, unha altísima demanda de auga. E aparte que as cantidades que estaban, que estaban barallando de produción de Tencel, que eran 200.000 toneladas, exixían unha cantidade de eucalipto absolutamente brutal, que iba a supoñer que iban a plantar máis eucalipto para satisfacer esa demanda. Entón, advertimos disto días despois, o 3 de maio de 2022. Ben, fomos sabendo co paso do tempo máis cousas. E chegounos para nosa sorpresa planos. E digo, pero isto non é solamente unha fábrica de fibras, isto é outra cousa. Era unha celulosa 4 veces máis grande que a de Pontevedra. 4 veces máis grande. Era un auténtico monstro. O sea, o de fibras era, como di, secundario. O sea, ocultaron de principio para que non fora tan lesivo, pero que é unha auténtica animalada. Esta lagoa de Quintas, que é unha lagoa bastante grande, vimos aí os campos e tal, pois mira onde van a coller. Van a coller media comarca da Ulloa, basicamente, para construir esta zona de manipulación de madeira, almacenamento de madeira, cuns parques de madeira máis grandes que a propia lagoa de Quintas. Bueno, fomos despois recibindo lavazadas. Isto a nivel anímico foi duro, e segue sendo duro. O sea, a nivel anímico foi duro. Pero que en xullo, 3 meses despois, o Alfonso Breda xuntouse con Pedro Sánchez e ao parecer que deu vía libre do goberno para 700 millóns de euros do Fondo Next Generation o proxecto dunha multinacional. Ou seja, 700 millóns de euros, non sei se vos facedes a idea de canto diñeiro é. É un orzamento que cidades non manexa. É para unha empresa privada. É para unha fábrica de celulosa. Ostras, pero que nos petaba a cabeza. Aparte, caudales diarios de 46.000 metros cúbicos. A provincia de Lugo non consume isto. Non consume 46.000 metros cúbicos de agua ao día. O sea, consumirá máis que a provincia de Lugo. É alucinante. Foi unha auténtica pasada. Eso sí, bueno, 4 meses de unas, o proxecto iban a vestir de verde, porque iban a hacer un anillo verde perimetral. A poner por aquí todo esto. Claro. Entonces, van a tapar a fábrica, porque isto é tapar con unha pantalla visual, plantando ao lado da lagoa de Quintas. A lagoa de Quintas que é interesante porque é unha lagoa rodeada dunha zona aberta, curiosamente. Bueno, pero es que hai máis. É que o trazado, claro, a captación de agua van a acoller no Coro de Porto de Mouros. Claro, non nos dábamos conta que o Coro de Porto de Mouros estaba a tomar por saco. Son 13 kilómetros de Tubaxe. A tomar por saco. E aparte, que, claro, teñen que captar, despois terán que ter un emisario. E o emisario vai ir ao propio río Ulla. Entonces, está aquí as instalacións de Altri, está a lagoa de Quintas, Tubaxe, máis captación, máis vertido. Un tramo común, despois a Tubaxe de vertido vai a este punto do río Ulla, que está xusto na cola, un pouco máis para arriba do Coro de Porto de Mouros, e a captación está na cola do Coro de Porto de Mouros. É dicir, pero é que, vamos a ver, esa zona, para empezar, vai a atravesar sitios onde están as especies que antes comentaba de flora endémica, desa flora que está adaptada ás serpentinas. Van a cruzar. Aparte, no río Ulla sabíamos que había especies en peligro de extinción, por exemplo, Macromia esplendens, porque hubo estudo específico de invertebrados dentro do río Ulla. E xusto, o punto de vertido, fixamos este punto de color así fucsia, Macromia esplendens. Valle botar en riba os efluentes dunha celulosa o sitio onde presenta unha especie en perigo de extinción. En riba, o sea, no al lado, no allí, encima, donde está Macromia esplendens. E atravesando, sabedes, como movimentos de terra alrededor de onde están as especies. E, por certo, que na propia parcela da fábrica vai ir en riba de poboacións de algunhas destas especies que son de flora que son únicas. Un proxecto que, bueno, en fin,
Entonces, todo isto, ao final, acaba reventando todo. Que acaba reventando? Brezales secos europeos. Son as fichas sacadas da guía que vos comentei. As suceiras. Hábitats de uceira reventadas. Todas estas formacións de zonas hidrófilas, de charcas e demais, reventadas, de zonas húmedas. A carón do río seco, pegado ao lago de Quintas. O lago de Quintas tamén obedece a este tipo de hábitat. Prados pobres de sega. Bueno, todas pradeiras que había de sega naturais, reventadas. Zonas de rochedo, xusto onde está a parcela que había estes afloramentos con sedum, igual. Bosques de todo tipo. Bueno, os bosques de ribeira do Ulla, que antes decía que tiñen unha potencia tremenda, pois seccionados para a tubaxe. Tanto a de captación como a de emisión. Carballeiras, tamén, a tomar por saco. E despois, claro, ti vas collendo cada un desta legislación que vos comentei antes, convenios internacionais, o convenio de Berna, por exemplo. E vas listando as especies que están citadas ali, esa enche mogollón. Claro, é que toda esa zona, aparte, se coñece bastante ben a nivel ornitolóxico, a nivel faunístico. Entonces, dis, en que apéndice está o convenio de Berna? En el 2, en el 1, todo, que bien, tal, bueno, todas estas especies están presentes na zona, todas. Convenio de Bonn, Iden de Lienzo, con especies tamén de morcegos, ali. Directiva de hábitats, lo mismo. Directiva de aves, aquí está, esta directiva de aves, tamén. Outras especies que tamén están noutro tipo de catálogos, son narcisos triángulos. Pásalle por riba, é que o LERSPE, o listado de especies silvestres en regime de protección especial. Mira, hasta puxen etcétera, cortei alfabéticamente e parei na H. O sea, pero estamos falando de centos de especies protegidas que llevan pasar por riba o proxecto. E parece que aquí non pasa absolutamente nada. Pero claro, antes vos comentaba o tema do galón, da medalla. Especies protegidas, hai centos, sabéis? O sea, todas esas da lista están todas protegidas. Pero aparte hai especies protegidas que aparte están ameazadas, para as que se debe redactar un plan de recuperación no caso que esté en período de extinción. Por exemplo, deste margaritón, con unha margarida así grandona, que é endémica da zona da Serra do Careón. A magarza de Barazón e o Eucantemum galaécico, en perigo. Non somente ignoran a presenza desa especie, ou non ignoran, o sea, ignoran non. Pois veremos o que fan con ela. É que parte como que lles dá igual. O mesmo que a Santolina melidensis, tamén en período de extinción endémica da zona, ou esta maravilla, que é a erva de enamorar de Merino. O sea, unha erva de enamorar que nos asociamos coa costa, pois ali hai poboacións de interior, pero unha especie endémica desa serra. Bueno, e aparte tamén especies vulnerables de zona de flora serpentínica, como esta Centaurea galaécica. Bueno, pois o tema, volvo a insistir, que non sei se o dixe antes claro, é que van a poñer en riba a factoría, aquí será dos puntos vermellos, de poboacións de Centaurea galaécica, de Armeria merinoi, aquí están, de Santolina, xusto nesta parte, van a poñer en riba. O estudio de impacto ambiental dice que se encuentra unha delas, que las van a trasladar con tepes. O sea, vamos, aquí, entonces, aquí estorba, aquí ya no. Pum. E aparte que son trampóns. De repente, nun mapa aparece, uns mapas máis para diante, o punto que puxeron no primeiro desaparece. Eso, a ver, eso vino, pois se poñen aí exemplo. Bueno, a Dega, menos mal que está facendo unha moi boa campaña, aquí están as especies que antes comentaba, o mexillón de río tamén. Mira como desaparece. Estes son mapas do propio estudio de impacto ambiental da tubaxe. De repente dice que é o Eucantemum galaécico en riba do trazado, o que hai Santolina melidensis en riba do trazado. De repente vas a outro mapa, que é esta zona, estas curvas, e ya non hai. Como que justo nos vamos a ajustar donde non hai. Pero, joder, esta curva de aquí ao principio é esta. De principio, joder, é esta. Que este é onde empeza. É alucinante. Que nos toman por tontos, desde logo. Desaparecen nos distintos planos, sí. Pois obvian especies. O sea, hai especies que parece que dá igual. Que dá igual. O sea, están citadas, e aparte as citas están publicadas, de Cinconia nigra, de radioides, Otis tardeo, Sigacasta curtisi, e non aparecen en estudio de impacto ambiental. Dicen, joder,
Pero se están publicados, tío, revisa a bibliografía, é que non ten sentido. E, pois, en perigo de extinción, o sea, esos son vulnerables. E, pois, en perigo de extinción hai citas de lona quimperiana ao lado da parcela e ni siquiera dicen, es que puede haber lona quimperiana en la propia parcela, porque hai sitio para lona quimperiana na parcela. Ni lo menciona. Está en perigo de extinción. En Milbus está citado 3 veces na Lagoa de Quintas, 3 veces. E non aparece ninguna cita de Milbus. Especie en perigo de extinción nos catálogos español e galego. É alucinante, o sea, é unha auténtica desfachatez que alguén firmara ese estudo de impacto ambiental. E de novo o tema que comentaba da Macrome Splendens, que vai botar a emisión o misario en riba e da igual. E aparte, es que los tienen cuadrados. La presencia, esto di textualmente, a página 230 do estudo actual. La presencia de Macrome Splendens en el área de vertido de Derulla resulta poco probable, ya que la vegetación existente en la actualidad de las civilizaciones es un punto de vertido, es una plantación forestal. Pero está justo ahí el bicho, está en el río, está allí en ese tipo de hábitat. Es que dice que es poco probable. Bueno, é o mesmo comisión de río, parece que lles da igual a calidade de agua. Van verter para esta especie que é sensible a variacións de temperatura na auga, van meter agua a 27 graus, como el agua dun acuario. E aparte, pero, a cholón, volumen. Xa nos propios plans hidrolóxicos da demarcación hidrográfica Galiza-Costa, dice que non se pode variar a temperatura nin 3 grados arriba nin 3 grados abaixo. Ten que ter unha temperatura constante a auga. Por lo menos son máis parecida ao nivel natural. Claro, as augas do Ulla, de repente que en inverno están a 6 graus ou a 7 graus, de repente 27 graus. Un choque térmico de la Virgen. Morre todo. Morre absolutamente todo. E aparte con unha carga orgánica que vai morrer toda a comida, o sea, isto non vai poder filtrar nada, vai morrer, vai desaparecer, é o mesmo coa aguaneira, co bichiño este que teño aquí. Vamos ter que velo en muñeco. O sea, as aguaneiras a partir de ahora son muñecos, non máis. Non, así de verdad, non. Isto va a ser cosa del pasado, como los dodos. Y bueno, ¿qué más da? Estou terminando, non sei que hora é. Ben. Lo máis alucinante de todo é que moitos destes... que ríome por non chorar. É que moitos destas especies, margaritífera, estou falando as especies endémicas ameazadas das serpentinas de Melide, Macrome Splendens, o Sigastra curtisi, incluso Galemis pirenaicus e Soes de Fluitans, que tamén outro fento que parece que está aí presente tamén, eu non o vin ali. É que xa se traballou con eles. Xa está a data de licitación, a data de execución e a data de entrega. É que, a ver, isto diñeiro público que se invertiu para que esas especies se protexeran, que están presentes ali. ¿Dónde están os plans de recuperación? ¿Dónde están os plans de conservación? ¿Dónde están? Porque están licitados. Mira, data de licitación, están adxudicados. Hai unha empresa que se dedicou a eso, pero aparte que esa empresa fixo o traballo e entregouno. ¿Dónde está? ¿Dónde están eses plans de recuperación? Eses plans de conservación? Vas sumando as cantidades, dache 280.000 euros en asistencias técnicas, pagadas con diñeiro público, para final que se vayan ao lixo. Porque xa eses datos xa están desactualizados. Habrá que volver a relicitalos. Conclusión. O proxecto de Altri para a construcción dunha celulosa incompatible con a conservación de hábitats de interese comunitaria, de especies protegidas por convenios internacionais, por directivas europeas e por leis estatais e autonómicas, e incompatibles con especies ameazadas, dos catálogos galegos españoles, varias endémicas da zona. E outra conclusión é que o catálogo galego de especies ameazadas son 17 anos de incumprimento. Parece que dá igual que conservemos o noso patrimonio natural para determinadas persoas. E o que máis me fastidia é que son os nosos xestores públicos. Bueno, pois nada. Grazas. Se tedes, gracias, Damián. Nada. Se tedes preguntas,
Vou vos dar isto, vale, para que os da casa escoiten as preguntas que facedes e tamén, pois, obviamente, a resposta de Damián. Non sei se tedes preguntas. Moitas gracias por todo este traballo, todos estes traballos que se fixeron. Bueno, non solamente eses 200.000 euros, sino que tamén, como sabes, hubo un proxecto onde participou Augas de Galicia, o Margal, un live, Margal Margaluña, de feito, biches que estaban xuntas a Margaritífera e o Galemis. Sí, 3 millóns. Non o dixe, claro, é que claro, despois a parte hai eso. 3 millóns de 3 millóns 200.000 euros ou Sí, algo así. correcto. Claro, esos proxectos live se conceden ás administracións públicas, organismos que teñen que xestionar todos estes espacios, estas especies, con vistas a que logo sirvan para tomar medidas. Entonces, é unha das cuestións que o goberno galego está demostrando que non sabe utilizar os fondos LIFE europeos, que se deberían establecerse esas medidas que veñen cas conclusións do propio proxecto. Evidentemente, o que acabas de decir, este verquido é incompatible co que poñe no proxecto LIFE, non? Bueno, eu simplemente quería decir que hai, non sei se sabedes, eu o levo todo ao tema agrícola gandeiro, non? Pero non sei se sabedes o que pasou en Holanda. En Holanda, cos gandeiros, o problema da crise do nitróxeno, que están pechando granxas, é precisamente porque había exceso de deposición de nitróxeno en esas zonas da rede natura holandesa, que non ten a importancia que ten a Serra do Careón, non? E ali, pois denunciaron un grupo ecoloxista que había un exceso de deposición de nitróxeno, que non se estaban tomando medidas, e iso provocou que o Tribunal de Xustiza lle dera razón aos ecoloxistas e que obligou o goberno a tomar medidas. Esas medidas foron tan drásticas como ter que eliminar granxas de vacas en todo o perímetro que podría afectar os modelos que teñen de deposición de nitróxeno, non? Así que esta fábrica de Altri, esta monstruo, esta macrocelulosa, vai a emitir nitróxeno equivalente, o sea, en forma de óxido de nitróxeno, equivalente a 55.000 vacas, unha macroexplotación de 55.000 vacas. Polo tanto, eu non vin no proxecto que se avaliara o efecto que vai a ter esta nitróxeno, esta deposición de nitróxeno, nin a choiva ácida, tamén polo ácido nítrico, ácido sulfúrico, que se vai a formar, porque, se evaporan como 6 millóns de metros cúbicos ao ano. 6 millóns de metros cúbicos, sí, aproximadamente. Entón, iso vai a formar a parte da humedad que xa hai na atmósfera, con estes compostos nitroxenados e de azufre, choiva ácida. Todo iso eu non o vin avaliado. Non está avaliado. Entonces, creo que tamén é algo que hai que denunciar, non? Non sei que... Eso recolleuse nas alegacións. Aí fixeron varias persoas, xa sabes ti que moi bo traballo, tanto en augas como en solos, como para a calidade do aire. E se recolleu nas alegacións. Por certo, teño que decir que a resposta por parte da cidadanía, aínda que un pouquiño tardía, foi masiva. Estamos falando de máis de 20.000 alegacións. 20.000 alegacións a un proxecto eu, por lo menos, non o recordo. Nada, a nivel galego, nada similar. E, aparte, con alegacións de toda a cunca do río Ulla, incluído a ría da Arousa, porque, ao final, isto, focaliceino na comarca da Ulloa, porque a afección a nivel paisaxístico de todo como vai ser o uso de recursos, porque isto tamén vai significar a eucaliptización masiva da Ulloa para abastecer a Altri.
pero non hai que esquecer que todos os efectos desta celulosa van a afectar a toda a cunca do río Ulla ata a ría da Arousa. E co tema da choiva ácida, probablemente a toda a Galicia tamén. Estamos falando dun monstro. Cando digo un monstro, é con todas as letras. E o que comentas ti tamén da cantidad de nitratos que vai chegar ao río Ulla vai facer que o encor de Porto de Mouros sexa un mar morto dentro de nada. Unha sopa de algas sen vida, sen macromia splendens, sen ningún tipo de atractivo natural. Alguma cuestión máis? Non sei se hai preguntas online, Manu. Non? Vale. Non sei se alguén... Sí. Alguén aparte de Juan? Nada? Nada, pregunta, Sí, Juan. pregunta, Dalle, avante. No, a ver, que me parece algo tan terrible, o que bueno, como acabas de decir, increíble que se poda plantexar xa nin a idea sobre deste monstro que non ten nin pés ni cabeza, é que a Galicia está incumplindo, a parte da, me parece escandaloso, ¿no?, que a Consellería que tiña que protexer estos espacios que non cumpliu a conselleira Beatriz Mato, non? E ora a sucesora, esta señora de Melide, precisamente, Ángeles Vázquez, que está denunciada a España, e sobre todo Galicia, porque, como ben dixeches, non está a Directiva Hábitats, hai que ampliála. Galicia ten, polo que eu entendo, vosotros sabedes máis que a min, unha riqueza de florística, faunística, de hábitats, que está infrarrepresentada, non? Polo tanto, o que está incumplindo o que di a Unión Europea de protexer a rede Natura e darlle maior ampliala, como podía ser esta proposta de que onde se vai a instalar este monstro, resulta que por esa, eu diría, prevaricación, por non facer o traballo, agora se beneficia. Eu comparo como se tes unha zona verde para recreo da xente nunha cidade, e en vez de protexela, pois a recalificas. E iso permite, e ti te vas despois á constructora que vai a beneficiarse dese pelotazo. Eu digo así, señores, ese son os responsables que temos na Administración, na Xunta de Galicia, que en vez de facer o traballo para o que se están pagando, que é protexer a natureza, se benefician de non protexela. Así que a mí me parece que é denunciable ética, estéticamente e, ademais, denunciable nos xulgados. Simplemente non é unha pregunta, non sei se... pero, bueno, por lo menos me desahogo. No, está ben desafogarse porque todos os que somos sensibles á conservación da natureza sufrimos en carne propia, mentalmente, toda a cantidad de impactos que hai. Eu, digamos que me curome vendo os retazos de natureza que aínda conservamos, que son maravillosos todos eles, a pouco que vexo é maravilloso, naqueles lugares que aínda se salvan desta degradación imparable. E tamén anímome porque cada vez somos máis. Non somos menos os que estamos sensibilizados con a natureza. E tamén penso que algún día seremos, se non a maioría, pero polo menos que teñamos un poder de decisión relevante, que é a esperanza que ten. Así tardemos unha xeración, que probablemente tardemos ainda unha xeración en facelo. O que me entristece, sí, que isto sí que penso, é que cousas que podemos ver agora, dentro dunha xeración, non a podemos. A veces por cousas tan estúpidas como este proxecto, porque un proxecto realmente estúpido. Eu penso que é un proxecto que o que interesa é beneficiarse dos fondos públicos. E onde está o negocio non está na celulosa nin no liocel, non está aí. Está en recibir esa cantidad de dinheiro público. É un pelotazo. O que interesa esta é o PERTE de descarbonización, que, por certo, unha das alegacións que se fixeron é unha falsa descarbonización. Non hai descarbonización nunha celulosa. No momento que ti, cando entra unha tonelada de madeira, emites 3 toneladas de CO2, nese proceso non pode haber descarbonización.
Eso hai que sumarlle todo a cantidade de carbono que se libera a atmosfera nas plantacións de eucalipto. Que di, no, el eucalipto secuestra carbono. No, pero para preparar a terra, levar o eucalipto, todo ese proceso de transporte e demais, é un gran liberador de carbono na atmosfera. Eso non se di. Eso obvio. Eso non interesa. Parece que a alguén non interesa decir. Pero, bueno, está recollido nas alegacións. Eu espero que as alegacións se teñan en conta. Fíxose un moi bo traballo, un pouco tarde para o meu gusto por parte de moita xente, pero benvido sexa. Eu teño esperanza de que isto non vaya para diante. Eu comentei con varias persoas de que opinaba se isto iba a ir para diante ou non. Eu creo que se sae para diante será por unha carambola casi imposible. Unha probabilidade. Tiña que salir todo ben a altre, agora, paso por paso, todo para que saia para diante. E aínda que saíra para diante, eu penso que hai percorrido xurídico para alegar. Tanto de fondo como de forma. De forma, tivo algúns erros infantís, Alpe, para facer as peticións. Infantís. E despois vai ter un problema como colla fondos europeos, porque os fondos europeos, xa sabedes que no momento que recibes ti fondos europeos, tes moi pouco tempo para executarlos. Esta celulosa, poñela en marcha, vai levar moitos anos de Dios. E a ver como justificas que ti invertiches todos os niños europeos en facer unha celulosa. Que tardas en facela 6 anos e os fondos europeos son para justificados en 3 anos. Vai ter un problemón gordísimo. E a veces isto é o inicio de unha resposta cidadá para outros moitos proxectos. Porque el e os compañeros de Hábitat sábeno que vamos casi a media de alegación por semana. A media de alegación por semana. Antes era, cando eran os primeiros de Hábitat, os históricos de Hábitat, era unha alegación por año. Ahora casi unha alegación por semana. É alucinante. Dígame. Sí. Santiago Vázquez, medios de compañeros, aproximadamente as hectáreas de eucalipto que vai a absorber ese monstro. É que non se sabe, aínda. Home, como mínimo, parece que 5.000 hectáreas dedicadas exclusivamente a alimentar este monstro vai necesitar. 5.000 hectáreas, como mínimo. Pero penso que va a ser máis. Va a ser máis porque seguro que moito eucalipto non lle vai servir e vai ter que recurrir a determinados tipos de eucalipto e demais. Ao final vai ser unha sentenza de morte para a paisaxe de Ulloa, porque as hectáreas novas de eucalipto van a interesar plantarás cerca, por un tema de costes. Non as va a plantar na Mariña, van a plantar ali. Entón, toda esa paisaxe maravillosa que antes decía, que eu xa digo, levo moitos anos indo por ali, e para min era un dos lugares que máis incríveis, máis recónditos, máis descoñecidos do Alto Ulla. E vai ser, se isto sale para adiante, unha perdición, unha eucaliptización absoluta, como zonas da Mariña. Avante. Mira, yo soy un poco ajeno por formación a vuestro mundo, ¿no? Sí. Soy un ciudadano normal y corriente, ¿no? Y hay dos cosas que no entiendo que están relacionadas. Vamos a ver, si hay leyes y normas, no entiendo cuál es el problema, ¿vale? De todos modos, yo soy de un realismo patológico, que le llaman pesimismo, la van a poner, lo sabemos, ¿verdad? Que la van a poner. Sí. É que non estou, vamos a ver, é que non Espera, estou que no seguro. acabé. Quiero decir que yo no entiendo si alguien comete o va a cometer un delito, interviene la ley, viene el juez, no sé qué, oiga, miren, no lo puede poner. Eso es lo que tendría que ser. Pero yo no sé por qué magias misteriosas, pero la van a poner, ¿eh? Esto es una especulación mía, ¿vale? Lo primero es una pregunta. Joder, si hay leyes, hay normas, hay legislación, hay normativa, se aplica, tendrán que hacer ellos los alegatos que les permitan superar esas normas y es el juez el que tiene que decir que, yo por lo que entiendo, no la pueden poner. Entonces, ¿por qué estamos discutiendo? No deberían de ponerla, ¿no? O me estoy explicando mal. Y la otra, que también es igual de importante, que es lo que me preocupa a mí en un montón de cosas que ocurren. ¿Quién es el garante de esto? Es decir, está prohibido pegarle a los niños. Yo voy allí, meto 4 bofetadas y ¿quién me dice a mí, oye, no le puedes pegar a los niños? Ven tú a decirme que no. O sea, lo estoy explicando de una manera esperpéntica, sí, ¿no? Pero quiero decir, la ley solo se puede aplicar si hay manera de aplicarla. Si hay
coacción, ¿no? Porque los estados tienen poder de coacción, ¿no? Y además, ya sabes que se dice que los estados son los que tienen la potestad de usar la violencia, ¿no? En caso, para eso está la policía, no para aplicar la violencia, pero quiero decir que en casos de este tipo, a lo que quiero ir es que ¿quién garantiza que no se haga eso? Vamos a ver. Y sobre todo lo que dijiste Sí. antes, ¿no? Es que casi todas, esto pasa todo el rato, ¿eh? Te vas al Caurel y también pasa lo mismo, ¿no? Que, ¿cómo que plantaciones ilegales de eucaliptos? Oiga, quítelas ya. No me da la gana. Ven tú a quitármelas. Y no se quitan. Mira, o que acontece, o que acontece, sí, no, perfectamente, pero además agradezo a túa claridade o expoñelo. O tema das plantacións ilegales de eucalipto funciona da seguinte maneira. Hai unha persoa que convence a un propietario para que plante eucalipto, a sabendas de que é ilegal esa plantación. Pero dille que o rendemento que vai sacar de vender eucalipto, que esa madeira van a certificar, que vai pasar como legal, que a cantidad de diñeiro que vai gañar, no caso de que veña a multa, vai compensar pagar a multa. E así vai ter beneficio. Igual non tanto, pero polo que eu vexo, hai tal infravaloración do terreo en moitos sitios, para moitos paisanos, que non vale nada, que lle den un euro, aparte de estragar o terreo, vai resultar rendible. O sea, eso é miserable. Hai moitos... A ver, podo decir isto que se me entenda ben. Hai demasiada miseria moral por parte de moitos propietarios, non de todos. Eu tamén son propietario, por certo. En ese aspecto, do punto de vista ambiental, hai moita miseria, de acordo? Por 4 perras, hipotecas un sitio, hipotecas unha parcela para obter isto. Entonces, o tema de que lle resulte rendible pagar a multa obedece a que hai, evidentemente, un entramado, porque tengo que decir que un entramado que van desde os distritos forestais, axentes forestais, miro a cámara, axentes forestais tamén, que non están facendo ben o seu traballo. Non están facendo ben o seu traballo. E creo que se me entenda ben que non están facendo ben o seu traballo nun sentido profundo. O feito de que haxa unha cantidade de eucalipto ilegal en Galicia é unha nova anomalía do medio natural galego. Pero non é a única. O feito de que houbera 2 intentos de ampliación da Rede Natura 2000, en 2008 e en 2011, e ningún deles fora para adiante, puxo o pé dos cabalos a entornos dun valor natural extremo, como son as brañas do Deo, que están na Reserva de Biosfera Mariñas Colinas e Terros Madeo, que sufriron, desde que se empezou a falar de que iban a ser susceptibles de protexer mediante a Rede Natura 2000, unha eucaliptización acelerada que ninguén freou. E que ninguén respondeu por esa eucaliptización acelerada. O que está acontecendo agora mesmo é que séguese plantando eucalipto a pesar da moratoria, ninguén responde diso, parece que dá igual, non están chegando multas aos propietarios, ou apenas están chegando ou son ridículas, e o que sei é que moitas destas denuncias están en caixóns metidas, estánse dilatando, non quero pensar que a propósito, pero hai un horizonte que é 21 de decembro de 2026 ou de 2025, que está aquí ao lado, a partir das cales a moratoria expira e a partir das plantacións de eucalipto empezan a ser legales. E guardar un expediente durante un año e medio igual non é tan difícil. Que acontece? Que os responsables disto seguen no poder. Que o triste e o anómalo disto que sigan no poder. Porque isto non ten explicación lógica por parte do conservacionismo, que non ten lógica. Fun claro, non? Sí, al final, una ley, si no tiene quien la garantice, no vale. Que una ley, si no tiene quien la garantice, no sirve de nada. No sirve de nada. Mira, es como el feudalismo. Sí, no, o feudalismo. Vamos ver. Voume poñer do outro lado. Vou facer de abogado do diablo. Estamos en familia. O sea, isto está grabando, pero estamos en familia. Imaginade que eu estou dentro do entramado de Altri.
de todo ese entramado. E que me interesa que se faga isto. Eu ahora mesmo non dormiría tranquilo. Non dormiría tranquilo. Por que? Con 20.000 alegacións, é moi probable que unha delas de na tecla, que faga que o proxecto non salga para diante. Ou ben, porque evite as alegacións, resolver esas alegacións, evite que den o PERTE de descarbonización, entón xa se faga inviable. Ou que na Unión Europea, sabe moi ben Juan Castro, de repente digan que non lle va a dar un peso a ese monstro. Vale. Mais aínda que lle deran os cartos, por arte de birloque, o PERTE de descarbonización da Unión Europea, penso que aínda deberían recorrer a mellor algún fondo privado, para completar e para asegurar que iso vai para diante. A ver quen avala iso tamén. Despois, aínda que lle den os cartos, o percorrido legal de facer unha obra como están facendo, incumprindo Directiva Marco de Agua, directivas europeas, en Europa iso non gusta moito. E digo porque hai sentenzas, hai jurisprudencia moi sólida a nivel europeo. Pero tamén, sabes que como a nivel legal, se eres abogado, bueno, non sei se eres abogado, eu tampouco son, pero, bueno, sé sumar 1 más 2 más 3. Ti no momento que esgotes as vías dos tribunais galegos, Valedora do Pobo, tribunais españois, Supremo, Tribunal Constitucional, agotes todas as vías do Estado, saltas á Xustiza Europea. Vale? Eu penso que xa simplemente a nivel galego, e sabendo o que está acontecendo cos parques eólicos, a nivel do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, xa habería motivos para que isto se paralizara cautelarmente, aínda que lle deran os tal. Paralizalos cautelarmente supón un problemón para esta xente, para justificar fondos brutal. É que de los follas, basicamente. Por qué? Porque un problemón o foi todo o tempo para ele. Para esta xente o tempo é ouro. Estes pensaban que iban a vir aquí e que iban a arrasar, que iban a ter o diñeiro público a esgalla e que iban a facer a celulosa rápido e o que interesan son eses fondos e metelos no peto. ¿Cuántos puntos de trabajo que iban a crear? Mira, ao principio falábase, eu escoitei 5.000 postos de traballo, despois 2.500, e agora están falando de 500 directos. Pero, o sea, van baixando. Despois ves como está dimensionado a fábrica para acoller xente traballando, xa simplemente por temas de servicios, vestuarios e tal, pois a mellor estaba entre 170 e 200 personas. Entón, a ver, o tema dos postos de traballo, os que xa peinamos canas, todos estes proxectos sempre acaban exagerando, todos ao principio de sobremanera. O sea, hai que collelos con pinzas. No, pero as industrias auxiliares é unha trampa, porque o tema é canto tempo van a estar traballando para esta fábrica. O feito de que vayan cambiar unha bombilla un día xa justifica que durante 6 anos ou durante toda a eternidade van a estar como servicio auxiliar? Non, non. Non, son asistencias puntuais. Entón, a ver, aparte diste, cantos postos de traballo se retiran de todas esas marcas de Queixo Arzúa Ulloa, de casas rurais que invertiron ali para atraer turismo? Esa zona non vai ser válida para o turismo. Non vai ser válida para o turismo. Os peregrinos van a preferir facer como están facendo ahora, ir pola costa, polo camiño portugués. E, por certo, a xente que quera facer o camiño de Santiago, que sexa unha peregrinaxe consciente ambientalmente, porque parece que van peregrinando e non miran os eucaliptos ao redor e non protestan. Porque un peregrino que chega ao Obradoiro, o que tiña que facer é unha denuncia dicindo, mira, señores, todo o camiño que hai desde Portomarín ata Santiago son todo eucaliptos. Que me venden vostedes? Que camiño de Santiago me venden vostedes? Yo soy más realista y no me entiendas mal, porque a favor de pero tío, de eso le importa un huevo y no sabe de qué le hablas de eucaliptos. Vale, un tío de Soria, pero ti non sabes unha cousa, coñecín 2 parellas catalanas que xa convenceron os seus colegas ali dicindo que o que venden de Galicia Verde que non é o que venden. Xa, eu, 2 peregrinos que non que coñeza moitísimos, pero xa van, bueno, 2 parellas de peregrinos que coinciden de eso. Eu de Valencia. Ti de Valencia igual. Sí, igual. Pero con un mínimo de cultura,
xa saben que eso Se dan non son conta. carballos, sí. Decían, es que esto no es lo que me vendieron. Sí. Que va. Isto non No, no, é ata que chegas a Galicia. Porto Marín. Galicia verde. No, ata que chegas a Porto Marín, all right. O sea, te lo compro. O sea, te compro Cebreiro, compro Chetria Castela, compro Samos, all right. En o momento que chegas xusto ali, xa empezas a ver no páramo unhas erosionadores, xa te empeza a chirriar un pouquiño. Atravesas o Miño, pasas Porto Marín, subes de Porto Marín, nada máis sair de Porto Marín, plantación de eucalipto. Así ata Santiago. E despois, os que queren facer a matada de irse a Compostela, xa é eucalipto e parques eólicos, a maiores. Bueno, vamos a hacer Un segundo, eu vou facer unha pregunta. Dígame. No caso destas axudas Next Generation, Sí. non hai nada, ningún comité que analice todo eso e que, vamos, que realmente vexan que o que están facendo, a onde van ir estos cartos? Vale, Porque pode realmente- haber, pero son normalmente moitos destes comités. Aparte, non é un comité, é unha cascada de comités. O sea, algúns deles teñen un papel consultivo, a súa opinión non é vinculante. E son, ao mellor, os que van a ver, efectivamente, que eso é unha auténtica barrabasada. Pero, como son consultivos, e a mellor lle chega un informe de outro consultivo que dice que el impacto que va a tener a nivel económico pues va a elevar el PIB de una región que ao mismo tal para converxer con la media europea y le va a hacer los ojitos chiribitas, entendes? Pero claro, eso porque vai recibir os informes da compañía interesada. No, Pero- no. Vamos a ver, hai evaluacións tamén independentes dentro da Unión Europea. Nese aspecto, a Unión Europea é bastante máis garantista que, por exemplo, que pode haber en Galicia. Porque que se dea xa o que sea un proxecto industrial estratégico así, de buenas, eso tamén quería ver con que criterios o fixeron. Porque eu vin un proxecto industrial estratégico que se deu como tal que non cumplía as condicións do PIE. Entonces, na Unión Europea son máis garantistas nese aspecto. O tema é que sexamos o suficientemente audaces, e de feito Juan Castro participou nunha comisión para intentar que a opinión da xente daqui consciente que coñece os proxectos de man, de primeira man, aporte tamén informes, aporte tamén presión, que faga labor de lobby. Fálase dos lobbies de presión, Nós somos lobbies tamén. Nós temos que facer de lobbies. Por qué? Porque isto é unha pelea. E ahora mismo, a mí me ponen un tío que sabe boxear a darme de hostias e el tío me hunde. Se me preparo, se empezo a ter un poquinho de técnica para boxeo, mellor ainda lle podo facer fronte. E claro, se son a mellor para darse de hostias, somos todos eses contra el tío, porque o tío se convencemos, entendes? Bueno, sí que precisamente de eso algo podemos falar porque nos reunimos en Bruselas ca Comisión Europea. É moi importante que non lles quede tempo porque está prácticamente xa non queda tempo material para recibir os fondos porque teñe que estar isto rematado en agosto de 2026. Todos os, primeiro, eles foron bastante chafalleiros, entón o proxecto é bastante fácil de alegar. Bueno, sí, eso sí. Entón, Eso tamén é outra teñen cosa. moitos fallos, incumple moita normativa, como dixeches ti, pero, sobre todo, eu creo que temos que facer, como diste, lobby, para que isto sea un escándalo, porque é un escándalo. Se hai un proxecto, por exemplo, en Europa, os fondos Next Generation teñen que cumplir o principio de non causar dano significativo ao medio ambiente. E son 6 puntos, varios deles xa non cumplen, non? Por exemplo, o tema da auga, porque están incumplindo unha das cousas que comentamos, salía e tomaron nota en Bruselas a Comisión, é de que o encoro de Porto de Mouros está eutrofizado e a Xunta librou, non sei se sabedes que o Tribunal Superior de Xusticia Europeo condenou fai pouco, fai mes e medio, ou 2 meses, a España por incumplimento da directiva nitratos. Sí, vamos a contar, sí. Bueno, Galicia saliu librada... No, había un punto na línea. Pero saliu librado o encoro de Porto de Mouros... Pero o das cunchas sí que ten problemas, o da línea.
Vamos a ver, eu o que vin foi o que, porque librou a Ría da Arousa, que hai varios puntos de augas costeiras transitorias, transicionais, ou como se chama. Bueno, que están eutrofizadas. O encoro de Porto de Mouros está eutrofizado. Tamén está o de Cecebre, ollo. Sí, algo tamén lera. Sí. Vale, e todo isto, a Xunta que dixo que estaba facendo un estudo. A Xunta contratou un estudo para, mediante técnicas isotópicas, discernir se o nitróxeno era de orixen gandeiro, se era de orixen de falta de saneamento ou era incluso por abonos químicos, que son as fontes máis habituais. Isto xa fixo algunhas confederacións hidrográficas en toda España. O caso máis relevante que podemos ver foi o caso do Mar Menor, que decía que falaban de que era falta de saneamento. Non, dice que non. De feito, xa viches o que no Mar Menor, o plan que hai para facer un filtro verde xigantesco, pero brutal. O razonamento que daban para decir que non era zona vulnerable era que non se debía aos nitratos agrarios, sino que se debía á falta de saneamento. Bueno, eso é o que ten que agora, neste momento, hai que pedirlle a Xunta porque ten que sacar esos datos que foron contratados no 2021. No 2021, Trasatec fixo un concurso para recoller mostras e en esas mostras se supón que se mandaron a analizar, e estaba escrito no DOGA, ao Laboratorio de Medio Ambiente que está aquí na Coruña. A Xunta ten que dar os resultados para ver se hai que declarar ou non vulnerable o encoro de Porto de Mouros, vulnerable á Ría de Arousa en algunhas zonas, etc. Eso está pendiente na Xunta de Galicia. Isto aí sí que vou un pouco chopado de pesimismo. É que é tan fácil dilatar a entrega de determinados resultados, é tan fácil. Mira, no momento que non sexa obrigatorio por lei, van a dilatar tal. E mesmo, aínda sendo obrigatorio por lei, porque decía dos plans de recuperación e os plans de conservación, aínda así fan lo que les dá la gana. Por qué? Porque non lles penaliza electoralmente. Bueno. Vale. A lectura rápida. Non lles penaliza electoralmente. Outra estrategia para levantar o ánimo, porque eu creo que o que temos que facer é non decir isto vai salir, porque non vai a salir, porque depende de nós. Depende de nós. E por exemplo, no Camiño de Santiago, a xente hai que empezar a denunciar, por exemplo, si este o tipo de roupa que quere Inditex, Zara, etc., esa é a imaxe corporativa que quere dar a todos os visitantes que veñan de todo o mundo a visitarnos no Camiño de Santiago. Si Inditex está detrás ou non, que se aclare. Inditex, mira, hai que decirlo, porque no momento en que se identifique a moda esta greenwashing de ecolóxica, de vestimenta, de que non contamina e tal, con este mamotreto no pleno Camiño de Santiago, eso se estenda por toda Europa, xa verás como Inditex, Zara, se quitan do medio. E no momento en que se quite Inditex do medio, a Xunta se caga polos pantalóns. Pero que creo que xa se apartou... Xa non falo. Xa se apartou porque o que saiu en prensa hai como 3 semanas é que fixo un acordo con outra empresa. Que diga que non vai comer. Vale. Claro. Supoño que Inditex, igual a mellor hai alguén que Inditex... No. Señor Amancio Ortega, no. Amancio Ortega non vai estar vendo isto. Alguna persona que traballe para Inditex, que traballe para Inditex, a mellor é máis probable que sí. Eu estou seguro que Inditex non vai apoiar isto. Non, porque é unha empresa grande, traballa moita xente, depende de parte da economía aquí, non vai apoiar isto. Feito, xa fixo un movimento, debe salir en prensa, se buscades, con outras fibras textiles e demais. Claro, porque eu supoño que Inditex está en contra da eucaliptización, está a favor de unha moda realmente verde, realmente sostible. Asumo eso.
porque é que, senón, a resposta contraria a min decepcionaríame como usuario de roupa de Inditex tamén. Eso está claro, eso está claro. Inditex sí que pode perder moita imaxe corporativa. Eu penso que, bueno, hai moito que falar disso, do tema da moda. O que acontece que eu quero, non sei se é unha pregunta máis. Sí, creo que había unha Unha máis, pregunta vale. online. Bueno, sí, pero podemos... Que pensaría de que se evite este proxecto con 4... Vale, ben, é que tiña aquí esta parte na cabeza. A ver, eu vou falar de posibilidades. Vale, na miña opinión, eu penso que debe haber fácilmente un 95% de que non se faga. Un 95%. E digo con coñecemento de vendo como é o estudo de impacto ambiental, vendo como está a documentación e demais, porque non foi un estudo de impacto ambiental brillante, non é. É un estudo de impacto ambiental con moitísimas eiras, con moitísimas carencias. A parte, a propia empresa na Unión Europea non presentou o proxecto aínda. Non, que non ten que presentar a Unión Europea. A seguinte fase, o que nos dixeron en Europa, a ver, eu tamén pensaba isto. Foi unha decepción pensar que Europa podía parar isto. Desde os Next Generation que ten que se adxudican unha parte ao goberno que ten que aprobar uns PERTES e esos PERTES ten que estar de acordo co regulamento europeo. Nos dixeron que os Estados membros son suficientemente soberanos e teñen que facer cumprir as leyes dentro do propio Estado. O sea que a segunda fase é que en Madrid, recordemos, non seamos inxenos, está o señor Pepiño Blanco, do PSOE, de Zapatero, unido con outro do PP. Teñen un lobby moi importante en Madrid. Entonces, isto, cuidadito, non poden facer trapalladas, porque estamos vendo que se están facendo trapalladas con moitas cousas. Entonces, isto non podemos deixar. Ahora hai que ir a seguinte fase é que non denuncialo en Madrid. Denuncialo cando saquen o PERTE me parece que iba a salir de descarbonización, teñen que presentar ese proxecto ao PERTE que encaixe con esas condicións que se van a publicar no BOE. Entón, a seguinte fase, Europa aí non intervén, solamente a posteriori. O problema é que podría haber unha sanción si España, polos tribunais, o sea, nosotros temos os nosos tribunais soberanos, incumplira algo e tuviéramos que ir a Europa. Pero eso xa sería a posteriori, tardaría, polo que nos dixeron, son sancións a posteriori ao Estado español que ao final pagaríamos todos. O sea que a seguinte fase... No, eu tamén levei unha decepción. Pensei que a Unión Europea tiña poder para frear eso e cada vez hai como o principio de subsidiariedade que os Estados membros cada vez teñen máis poder soberano dentro da Unión Europea e eso foi o que nos comentaron. Eu preguntei isto, precisamente. Pois pido desculpas que pensaba que non, que era... No, pero o digo con toda intención, Cosme. Para que non nos relaxemos e que non pensemos que a Unión Europea isto é un mercadeo, cuidado, é un mercadeo. Entonces, aquí, por eso están os lobbies. Os lobbies están para presionar para eso. E nosotros temos que seguir facendo un lobby máis potente que o que tenga o Pepiño, o outro e o máis outro. Porque somos máis fortes e temos a razón. Pero non nos podemos relaxar. Non podes decir que o 95% está gañado. Non, estamos empezando a primeira parte. Bueno, pois, Manu, censura eso, por favor. Bueno, creo que xa se responde a preguntas. Creo que sí. Non sei se o resto tedes algunha pregunta. Entrou alguén máis? Creo que non. Manu, entrou algunha pregunta máis? Non. No, nada. Bueno, moitas gracias, Damián.
e nada, a E seguir, nada, a seguir solo traballando. unha última, Sí, unha última sí, claro, cosa como despide. conclusión Sí, sí, de, claro. bueno, agradecervos a vos por participar, ao público por estar aí. E quero decir que estamos nun momento duro, non só polo tema de Altri, porque aínda que gañemos a batalla de Altri, quedan moitas outras batallas por gañar. As Pontes de García Rodríguez efectivamente está ahora mesmo ameazadísima por varios proxectos industriais. Meirama tamén está aí o bombeo do lago de Meirama. E hai que pensar que todos os días hai agresións contra o medio natural a nivel galego. O Carito segue aí. Hai agresións que non creeríades, como nos están chegando dos compañeros de Ortegal, de destrucción, e aparte que casi parece a propósito, de especies de centos protegidas ali, para plantar eucalipto. Entón, aínda que isto se traduza nunha vitoria, que é o que penso que é o máis probable, xa non é o máis probable, nos debemos relaxar porque todos os días hai que loitar. E non se digo, antes estaba dicindo que de media está saindo unha alegación por semana, isto vai continuar así, va a ser agotador, a mí me está minando a salud, pero que o plan B, o de non facer isto, é desolador. É deixarnos levar pola morte da natureza galega. Estamos aínda con todos e con todas cun pouquiño de enerxía, un pouquiño de positivismo e traballando ben, como estamos traballando agora, pois penso que ainda se poden conseguir cousas interesantes. Bueno, pues, moitas gracias. Ahora vamos a casa de